cada cousa. Entón, claro, a hora de explicar que queremos decir cando a historia é unha ciencia con suxeito, estamos pensando nun doble suxeito. É dicir, o suxeito social, histórico, no asento histórico, e por outro lado no suxeito historiador, no suxeito conocente. O explicamos con toda claridade. Naturalmente, a hora de introducir o suxeito social, feminista e ecoloxista, diría Oxa, que eso vos decía que non entrou por erro, por un erro de apreciación, non entrou na redacción do manifesto. Ben, a hora de falar do suxeito social, o único que facemos é reivindicar o que aprendimos do marxismo e da análise, para que non se perda, para que non se volva a unha historia individual, presente, das grandes figuras. A verdadeira novedade que aportamos é o outro suxeito, o suxeito conocente. O sea, cando falamos da historia unha ciencia con suxeito, estamos falando que a historia é unha ciencia con suxeito conocente, con suxeito historiador, donde a relación debe ser igualitaria entre historiador e obxecto de coñecemento. E con eso que facemos é desvelar un secreto, de todas as maneiras. Todo historiador sabe que o papel decisivo nun proceso de investigación está na man del, decido o tema, decido as fontes, as interpretacións, a maneira de tratar os datos, todo. O sea, pero quero decir que Jerzy Topolsky, en un libriño importante nos anos 70 que se chama La metodología de la historia, descubre que de todas as operacións que se fan nun proceso de investigación, a inmensa maioría dependen do historiador, solo en moi pequena medida dependen das fontes. Todo o contrario do que pensa o historiador formado no positivismo, incluso o historiador marxista, incluso o historiador analista. Todo o que famos é desvelar o secreto, o gran secreto de que a historia a fan os historiadores. E algúns dirán que non o digas, porque hai que máis ben decir que a historia o fai o historiador con un método que solo el un método que lle fai capaz, que permite que solo o historiador poida coñecer a realidade histórica a través do método que aplica. É dicir, por lo tanto, non é que o historiador faga a historia. O historiador fai a historia verdadeira. Fai a historia verdadeira. Me explico? Porque ademais eso nos evita competencias de outros que desde o xornalismo, desde a novela, desde outras ciencias sociais ou reivindicadores de memoria histórica ou que fora, de que queren tamén escribir sobre historia e dicir o que é a historia, utilizar a historia, etc. Entón, solo o historiador fai historia verdadeira e non lle quitamos o de verdadeira. Solo o historiador desvelamos o secreto que o historiador fai a historia. De logo, claro, defendemos que o historiador é o que fai a historia con rigor, con fontes, con documentos, pero tamén coa súa aportación de tipo metodolóxico, historiográfico e moitas veces tamén ideolóxica, religiosa ou que fora. O sea, non é científico situar o suxeito do coñecemento fora do resultado da investigación. Non é científico porque simplemente non é realista, porque está aí, influye para ben e influye para mal, e para eso existe todo este traballo de pensar historiográficamente, é dicir, de investigar ao propio historiador, situando no seu contexto e partindo dos seus propios valores, señan historiográficos, señan de outro tipo, porque influyen decisivamente moitas veces no resultado da propia investigación. Claro, isto se redactou despois de que Anquisa estivera no ano 2001, despois de que Anquisa estivera difundida, redactada e difundida, por lo tanto, non sabemos esta definición da historia como ciencia con suxeito, non sabemos que grau de aceptación tería entre os encuestados. De todas maneras, supoño que moi elevada, porque vimos hasta que punto existía esa doble inquietud de que a historia é unha ciencia, pero ao mesmo tempo a subxetividade do historiador conta moito, ademais. Entón é unha maneira de facer compatible ambas as dúas cousas. E ademais é algo que a propia ciencia nos facilita, porque
a ciencia positivista é unha ciencia do século XIX que perviviu na nosa disciplina hasta hoxe en día, pero que, sin embargo, a ciencia desde o comezo do século XX avanza nun sentido non absolutista, non de ciencia exacta, non de ciencia como religión, senón dunha ciencia donde o investigador influye no obxecto, desde o principio de incertidumbre de Heisenberg, que dice eso, di eso que no mundo subatómico non hai maneira de coñecer a situación de unha partícula sin ter en conta o observador, porque o observador condiciona as coordenadas na que está. Se coñece esa realidad, pero incluindo o propio observador, o propio investigador, o sistema técnico que utilice para investigar a partícula no propio resultado da investigación. Quero dicir que outro, observando a mesma partícula desde outro ángulo ou desde outra posición, obtería un resultado distinto. Non menos realista, pero en todo caso distinto. Por lo tanto, para evaluar o resultado final non só necesitas saber onde está a partícula, sino saber onde está o propio observador. Me explico. Eso, a partir do principio de Heisenberg, que afecta ao mundo subatónico, eso xa tuvo inmediatamente un carácter filosófico, polo menos epistemolóxico general, e eso logo foi condicionado pola teoría da relatividade, onde o espacio-tempo naturalmente desaparecen como os coñecemos na realidade terrestre, e en general por todo o análisis da teoría dos cuantos, etc. E iso pasou a principios do século XX. E logo viu Kuhn coa teoría dos paradigmas, viu a ciencia da complexidade, o caos, etc. O sea, que a ciencia, en definitiva, non fixo máis que evolucionar desde a religiosidade da ciencia moderna ao relativismo da ciencia actual. En física, que, sobre todo, porque a física sempre foi a vanguardia na reflexión epistemolóxica sobre a ciencia, desde a caída da mazá de Newton ata a teoría da complexidade actual que difundiu nas ciencias sociais Edgar Morin dunha maneira moi eficaz, e para o cal recomendo o libriño ese do pensamento, Introducción ao pensamento complexo, que vai nesa liña, de complexizar, digamos, a relación de obxecto e coñecemento, de suxeito e obxecto de coñecemento. Por lo tanto, se nos defendemos a historia como unha ciencia con suxeto conocente, o que facemos é actualizar 100 anos despois o concepto de ciencia. Por lo tanto, nese sentido, temos o vento a favor. E, ademais, eso se corresponde coa práctica nosa cando investigamos. Todo historiador sabe que decide todo, desde selección de temas, de fontes, de métodos, de interpretación dos resultados, etc. Pero fixo falta que Topolsky fixera un cálculo numérico de hasta que punto o historiador é decisivo. Hoxe eu creo que hai que poñer no mesmo plano o historiador e o seu obxecto. As fontes e a propia reconstrucción das propias fontes e dos datos que se obteñen das fontes que executa o propio historiador. Por lo tanto, habría que decir, sendo exhaustivos, que a historia é unha ciencia con suxeito, cognoscente dos homes e das mulleres no tempo e no medio natural. Eso sería a conclusión final. Introducir que a historia é unha ciencia con suxeito historiador, o suxeito cognoscente. E logo, introducir o obxecto e o contexto da nosa investigación, polo tanto, dos homes e das mulleres no tempo e no medio natural. E máis simplemente decir que unha historia obxectiva ao mesmo tempo que subxectiva. É dicir, que a obxectividade depende da subxectividade e a subxectividade depende da obxectividade, e ambas as dúas cousas non se poden separar no proceso de coñecemento histórico e na evaluación do resultado final do proceso de coñecemento histórico. Eso supón, en definitiva, investigar de outra maneira, considerar o historiador individual e colectivamente implicado no proceso de investigación e asumir a responsabilidade do propio historiador. Porque, claro, se só aplicando o método científico chegamos á verdade auténtica, somos os únicos que chegamos á verdade auténtica, pois eso nos libera da responsabilidade. Utilizamos fontes, traemos datos e por esta boquita oros.